Antes os tornos eran a pedal, pero ahora hai que poñerlle corriente, senón non anda. Vamos a ver no tempo lixa. Sí. Como ves, as peonzas nacen na naturaleza, están dentro da madeira. Solo lles hai que sacar as virutas e xa aparece a peonza. Agora espera que xa levas. Ola, xa te sei a peonza. A peonza é para ti. Enseña por aí primeiro, enseña para que vexan o que se pode facer con esta ferramenta. Enseña a xente, depois xa levas tú. E non se olvida xa. Ahora vamos a tornear pezas de pequeno a maior, para que se vexa o tipo de ferramenta que usaban antigamente os torneiros cando todas estas pezas de madeira se utilizaban para uso cotidiano, por exemplo, as copetas para o pan, as viradeiras para dar a volta ás tortillas, que logo faremos unha,
as cuncas do queixo, calquera forma na madeira que se utilizara na casa, na aldea, facíase todo madeira. O que pasa que agora veo a nova época da tecnología e os cativos xa nacen con un ordenador na mão, entonces xa non se usan estas cousas, pero bueno, conservamos a tradición, que é o que vou tratar de transmitir aquí. Vamos a ver, aquí ya levaron as cousas.
A diferencia que colla a madeira, resalta máis a veta simplemente aplicándolle aceite de liñaza, que é un produto natural, e seca por oxidación. Entonces, se lle aplica a madeira de forma así, e se deixa, por exemplo, un par de días ou tres que seque o aceite de liñaza, non cristaliza como un barniz, simplemente seca, queda gomeoso. E a continuación, que é o que se debía facer, se lle fai esta operación, xa pule. Aquí, como se aproveita todo e se recicla todo, que eu acorde desde que nacín. Sempre. Xa era meu padre torneiro. Meu padre era, como a maior parte da xente aquí en Galicia, pois na aldea se vivía do campo, pero non sempre se traballaba, de inverno ou tal, pois había xente que ou ben nesta zona eran zoqueiros, que logo explicaré aquí o tema dos zoqueiros e os torneiros. Había máis profesións artesanales, como se lles chamaba antes, porque antigamente no medievo xa había os gremios chamados, os canteiros, os torneiros, cesteiros, que normalmente transmitían os conocimentos aos fillos, que eran os que iban a seguir. Aínda que había gremios, escuelas, digamos, que os canteiros e os torneiros enseñaban á xente a cambio de vir a traballar gratis, pero seguíase o oficio. Todo isto agora, desde a miña generación, a maior parte dos oficios artesanales desaparecen, queda como un folclore, digamos, que hai que conservar. E logo explicarei as técnicas que usaban tanto os zoqueiros desta zona e os torneiros polos temas da madeira. Que hai que facer para que unha madeira non fenda, non torce, non se apolilla e dure tanto ou máis que nos outros, que é unha cousa que non sabe todo o mundo, pero logo explicarei cando faigan unhas cuantas pezas, entonces enténdese o porqué unha peza pode durar ou non pode durar, pero logo falamos. Primeiro vamos ver facer virutas.
A aplicación para unha madeira para que se conserve ou para que teña unha textura que non se manche, hai moitas formas, ben se pode barnizar, hai produtos para todo hoxe en día. Algúns son adecuados para un tipo de madeira de uso, outros son para outro tipo de temas, pero o aceite de liñaza é a cousa tan simple que veredes a transformación que lle dá a madeira. É a mesma madeira, pero xa parece outra cousa. A madeira, os torneiros de ferro, dicen que temos os torneiros da madeira ventaxa sobre deles, porque o ferro, o torneiro de ferro, pasa llamado ao ferro, é frío, e a madeira devolve a caricia, nada máis que pasar llamado, cando se termina, pasa llamado. Recién salido do manantial, podedes mirar por aí. Ora vou facer unha das pezas máis típicas que había en Galicia e naide lle dá a importancia que ten, porque poucos a conocen. Pero vades saber que ni os millores cociñeiros, Arguiñano, ni nadie conocen esta peza. E, sin embargo, en Galicia, como a temos tan conocida, non lle damos aprecio ninguna. Vadelo ver agora.
Logo explicarei tamén aí como hai que utilizar a madeira e como hai que cortar para que logo non torza, nin fenda, nin se apolilla. Cousa que moita xente non sabe porque compra a madeira nunha serradeiro, nunha casa comercial, e as madeiras veñen de moitas procedencias e córtanse pois, se hai unha autopista ou se hai un incendio, e a madeira é de diversos procedencias, pero naide sabe en que época e en que luna foi cortada. Iso é o que determina a duración dunha madeira. Logo explicarei aí por qué.
Aquí tedes a típica viradeira das tortillas, que se escurría, se volteaba e se poñía na mesa. Pasala por aí. Logo, perdona, logo falamos, vamos a facer a pregunta, depois falamos todo o que... Era do referente ao teixo, que dicían que a muller que se comía as semillas que non me preñaba, agora non sei. Si come moitas a mellor non. Eu aí non pago. A caricia é iso, hai moito. Sí.
Como vedes, con esta ferramenta pódese facer, o tamaño sí que non importa aquí, pódese facer unha peonza pequeniña que casi non se vexa, ou unha peonza dun metro de diámetro, ca mesma ferramenta. Trae o plato a ver se baila. Un máis grande, un plato, aquel do pulpo, ese, trae un momento. Porque que sepas que aparte de bailar así as peonzas, bailan así tamén. Hoxe non me atrevería, pero teño feito en algunha ocasión 5 peonzas e poñelas a bailar nos 5 dedos. Hoxe non. Non é que cumplira xa os 18 anos, pero non quero quedar mal. Pasa por aí para que vexan, despois quédate con ela, para que vexan como se pode facer con esta ferramenta calquera cousa. Despois colle, reclama. Unha zoca, por exemplo. Unha zoca. E cando fago un foco, contame o dibuixo. Xa lle veo tres madeira a tornear. Primeiro vou explicar a corta da madeira, como e cando se debe cortar. Vamos a supoñer que aquí temos as fases da luna, luna chea e a menguante, cando está no final da luna. Bien, as madeiras, isto ten a importancia que se lle queira dar. Entonces, as madeiras, se un árbol, durante o verano, está en pleno apogeo, ten a folla toda, e cando o mismo árbol tira a folla toda, que está sin follas, para cortar a madeira hai que usar esta combinación con isto. Bien, e cando os zoqueiros, aquí nesta zona de Villalba, que había moitos zoqueiros, cando un zoqueiro era legal, e iba ás feiras coas zocas, vendía zocas. Cando o zoqueiro era máis, digamos, como os tratantes e os becerreiros, máis pillo, non máis falso, máis pillo, vendía zocas tamén. Pero cal facía máis cartos durante o ano? Quen vendía máis zocas? O pillo ou o legal? O pillo. O legal? No. Explico agora por que é o contrario. Mira, o pillo, cortar a madeira ao cuarto quere dicir que para facer unha peza que teña un calidad, ao cuarto quere dicir que se o tronco ten un diámetro X, o cortamos en 4 partes, este sería un cuarto. Entonces a peza sale cuarteada, non ten restos do corazón. Cando é rebola, se suele dicir, é cando ten o corazón. Entón, esta mesma copa, se a facemos do corazón, leva o corazón aí a madeira. Se a facemos dun cuarto, chamase cuarteada, non leva o corazón. Pasaba ca zoca igual, que se se facía de un tronco de leña, un pau de leña a zoca que ten, por exemplo, 10 centímetros de gordo, por exemplo, e usabas un pau da leña de 10 centímetros, a zoca salía automáticamente co corazón da madeira ao largo. Pero esta madeira era barata, que era leña. E cando o zoqueiro bon as facía cuarteadas, se este tronco de leña ten 10 centímetros e este ten 40, por exemplo, facía 4 zocas no mesmo tronco, pero a madeira costaballe máis cara que esta. Por lo tanto, tiña que vender as zocas máis caras que este. Pero este, normalmente cortaban a madeira, o abedul normalmente, ao final da luna de agosto.
non é a máis adecuada, pero a partir de aí hasta a luna de enero, se é aquí no centro, se é na Mariña antes, desde a luna de agosto a luna de enero é a época ideal para cortar as madeiras, sempre na caída da folla. Se se corta ca folla, como facían os zoqueiros, tiña unha ventaxa, pero logo o cliente tiña unha desventaxa. A ventaxa era que, cortada na luna de agosto, ao couce da luna, esta madeira cortábana, desbastaban as zocas, puñíanas a secar na palleira, logo limpaban e se iban á feira. Esa zoca, como deixaron o bidueiro deitado, tumbado, coas polas, acaban as follas que ten de sumir a savia. Entonces, esta madeira vai a ser moi dócil, trabállase moi ben, e queda moi blanquiña, e levas á feira, e as zocas eran preciosas. Bien, pois, o zoqueiro que facía isto, levaba as zocas, o que facía isto levabas tamén, pero este, como era o pillo, antes de ir para a feira, o día anterior de noite, collía sebo, porque na feira iban a estar expostas ao aire e ao sol, collía sebo e untaba as zocas por diante e por atrás. Por qué? Porque como levaba o corazón e a época da corta non foi a adecuada, aínda que non foi a máis mala, normalmente fendían as zocas. Entón, a muller que probaba as zocas, ui, esta está fendida, pero as que non estaban fendidas, levabas. Esta zoca vai durar mitad menos que esta. Entón, por consiguiente, vai vender máis zocas ao tío, porque duran menos. Este que lle dura máis vai vender menos. Bien, pois esta é unha das causas. A forma de traballar a madeira. Outra cousa é, se é para facer tabla, para facer calquera cousa de tabla, normalmente nas serras, este é un árbol, normalmente nas serras, pois claro, serran o tronco, vamos a poñer, esta é unha tabla, outra tabla, outra tabla, outra tabla e outra tabla. Salen esas tablas, non? A cabeza da tabla, como vemos aquí, ten os anillos anuales, fan un dibuixo. Esta tabla fai, se a poñemos así, bueno, cortada, esta tabla fai o dibuixo así a beta, esta non, esta fai no así. Porque é collida dunha tabla destas. Esta tabla, por exemplo, ou esta, a tendencia da tabla esta é a mesma tabla, pero a tendencia dela é a retorcerse. Pero, se a esa tabla, para facer este plato, nos fan falta 30 centímetros, por exemplo, se esta tabla ten 30 centímetros, todo o tronco 30 centímetros, pois teño que facer tal como sale o tronco. Pero, se a quero facer cuarteada, como se suele dicir, o tronco ten que ter o doble. Entón, eu que faigo? As tablas, cortámolas ao medio. Entón, esa torsión que vai ter, eliminamos e cortamos o tendón, digamos, a tensión. Entón, esta tabla sería esta ou esta. Como ves, os anillos están así, cruzados. Esta tabla nunca torce, esta tampouco. Ahora, se vai inteira, torce. E para que non a polille? Por que a polilla? Se a partir do mes de agosto empezamos a cortar a madeira, a primeira corta non é a mellor precisamente, e a última, en enero, xa tampouco é a mellor. Pero vamos a buscar o término medio. E por que se a polilla? Se unha madeira que se corta tendo a folla, como suele pasar comercialmente a calquera época do ano, vamos a supoñer que estes dous árboles son da naturaleza madre, naceu dunha semilla dun árbol, esta máis esta. Se esta a cortamos cando ten a folla, a savia que necesita o árbol para alimentarse está fluindo constantemente e as follas axúdanlle a producir o que se chaman os componentes químicos, os azúcares, almidones e todo o que necesita o árbol para vivir. Bien, pois se cortamos este árbol en mala época e facemos as pezas como facían antigamente os zoqueiros ou os torneiros, para que non fendera a madeira, no tronco non seca. Entón facían as pezas xa
facían a peza en bruto e deixábanos secar hasta a primavera. Por exemplo, se este árbol que cortamos ca folla o deixamos secar despois as pezas e cortamos este na súa época e no couce da luna, e esta, por exemplo, non miramos a luna, que pode coincidir luna chea ou na creciente, pero este vamos a curarnos de salud, como facía o bon artesano, era combinar a luna ca corta da madeira. Entonces, a luna no menguante, a partir de agosto, a corta, cando non ten a folla, faigo as mesmas pezas que esta, e dáselle o uso que se lle queira dar á madeira, seña para un mueble, para a cociña ou que seña. Cando as pezas desta madeira están en malas condicións ou nun sitio húmedo, automáticamente é caldo de cultivo para os hongos, porque teñen os restos químicos de toda a materia orgánica da madeira, tena impregnada, ainda que secamos a madeira, os almidóns e os azúcares quedaron dentro. E nesta sucede todo o contrario, está letargada como o oso, baixou a savia, está letargada e non ten ese problema. E logo, para que non torzan as madeiras e non fendan, é o que dicimos, a forma de cortala. Daqui, deste cuarto, sale unha peza grande que, según o diámetro, podemos facer moitas cousas, pero todo o que faigamos daqui ou daqui, hai unha diferencia como do día a noite.